por vir os medios. Estamos hoxe aquí para presentar o que vai ser a sétima edición do Premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán. 7 anos, con esta edición xa van máis de 20 pico mil euros. Non vou desvelar, pero hasta o ano pasado 18.000 euros que levamos repartidos en premios en estas 7 edicións. E nada, hoxe acompáñanos Débora Moldes, a xerente da Fundación FDGAR, Amancio polo Concello de Petín, Carmen polo Concello da Rúa e Elba como representante da familia Delgado. E, como non, deixo para a última, pero non por iso menos, a Clara Quiroga, que este ano é a autora do cartel da sétima edición. Clara é unha ruesa que se licenciou alá en Madrid, non? Na Universidade na Rei Juan Carlos, fixo máster tamén no Reina Sofía. E nada, vai pasar a formar parte dese elenco de autores e autoras valdeorresas que nas outras 6 edicións foron tamén os responsables de poñerlle imaxe a este premio de poesía. Non só resaltou a figura de Florencio, sino tamén esas montañas e esas cores que, aínda que o mellor son un pouco outonais, en primavera Valdeorras tamén está fermosa para fotografar e para pasear. E pola miña parte, Clara, non sei se queres vou falar un pouco do procedimento. Eu falara coa Fundación, faláramos xuntas de facer algo físico, entón ocorreuseme a idea de facer unha especie de collage cos poemas do autor e logo interviros por encima con pintura gouache, que é unha pintura así témpera, que é a que permitiume facer estes colores tan vibrantes, non? A idea foi representar as montañas, pero pensei que unha aproximación máis realista non tiña tanto que ver coa poesía, así que fixen unha aproximación máis abstracta. E logo a miña intención foi como perseguir a ollada de Gurriarán, non? Como intentar ver o que el viu entón e facer unha especie de ponte coa natureza do presente, tamén un pouco para reivindicar o que sufriu este ano a nosa natureza. E nada, tamén é un pouco por reivindicar que Galiza non é só mar, que temos unha natureza que debemos protexela. Pensei que sería o máis importante para falar este ano do Premio de Poesía. Como creo que hai máis novidades en este Premio de Poesía, porque, o 7 a verdade que é un número así como un pouco máxico e había que darlle unha voltiña, que xa levábamos 6 anos facendo case o mesmo. Así que nada, paso a palabra a Débora para que vos comente esas novidades e algunha outra. Pois como di Marga, levamos 6 anos que máis ou menos o deseño do poesía era o mesmo e era o momento de atender tamén certas reivindicacións da Comisión de Literatura desta Fundación, que nos axuda a deseñar un pouco as bases, o premio en sí, os membros do xurado. Unha das cuestións que todo o mundo nos comentaba que tiñamos que tratar de mellorar eran a cuantía do premio. O primeiro premio, a cuantía seguirá a ser 3.000 euros, creemos que é unha cuantía elevada, pero dende o primeiro momento apostamos por esa cantidade para escoller o noso primeiro premio, pero este ano teremos tamén un premio económico para os outros 2 finalistas. O segundo premio contará con 500 euros e o terceiro premio 300 euros. A primeira gran novidade é como das cousas que deben ser melloradas, incluímos unha nova norma dentro das bases do premio, que é que cada autor, no lugar de poder entregar presentar 3 poemas, neste ano só poderá entregar un. Creemos que así ampliamos a variedade de premiados e evitamos que en algún momento a mesma persoa poda chegar a ser finalista con 2 obras distintas
como xa nos ocorreu na primeira edición. E, bueno, todas estas melloras sempre, bueno, amosan que o noso proxecto sempre é dinámico, que ten que aprender e que cada vez temos máis persoas que forman parte destas comisións que nos axudan a ir avanzando e ir mellorando. Así que este ano, pois todas as persoas que queiran participar deberán entregar un poema de non máis de 50 versos, escrito en galego, ser maiores de idade e optarán a estes 3 premios. Dentro dun mes faremos público, máis ou menos, a composición dos membros do xurado, que como sempre trataremos que sexa unha representación do mundo cultural e investigador galego. Ademais, estas persoas terán un mes para lectura e un mes para debate, así como os textos deberán entregarse o 26 de xuño. A finais de agosto creo que xa poderemos facer públicos os 3 finalistas. E como noutras edicións, o segundo e o terceiro premio neste ano pois coñecerase na gala, que xa podemos descubrir que este ano se volverá a realizar no Barco de Valdeorras no mes de setembro, que é un mes no que queremos que a nosa natureza tamén fala de poesía de forma moi especial. Así que nada, abrimos as actividades da Fundación co noso premio de poesía, con este magnífico agasallo que nos fixo Clara. Dentro de pouco pois falaremos de outras actividades, porque sabedes que no momento en que damos inicio ás actividades, despois trataremos que unha vez ao mes teñamos máis cousiñas das que falar e das que ofrecer ao público. Faremos tamén outra presentación das xornadas que estamos preparando xa e que sairán nada en breve, porque arrancamos en maio, en abril, e nada, e tamén temos novidades con relación á Florenciada, pero iso agora non toca, así que nada, atentos á programación da Fundación, porque eu creo que non só é interesante, sino que tamén vai a ter seguramente moito punch este ano todo que estamos a programar. Que é como pois parte dos escritores máis consagrados da literatura galega, pero non debemos esquecer que este premio está aberto a toda persoa maior de 18 anos. E como se viu noutras edicións, un premio tanto para consagrados como para novas voces poéticas.